das dúas preguntas van a ser contundentes vamos a empezar cas louvanzas porque cando as hai tamén hai que dalas e eu quero dar de traslado aos traballadores da CRTVG o meu agarimo, o meu aprazo e o do grupo porque hoxe teñan utilizado a web da CRTVG para emitir eh, a sinal da televisión valenciana que está sendo tomada por parte das forzas de orde pública como fan eh, as dictaduras cando queren pechar medios eh de comunicación. Por lo tanto que hoxe a Radio Televisión Galega este emitindo a través da súa web, a sinal da Televisión Valenciana nos parece tremendamente positivo. O decimos, ademais porque precisamente agora acaban de cortar incluso a sinal da propia web da Radio Televisión Valenciana e se ten que ver por outras eh, canles como a propia web eh, da nosa televisión pública. Por lo tanto, eu quero darlle eh digamos que Os nosos parabéns ás persoas que tomaron esa decisión e as que están facendo posible que no conxunto do país e do Estado se poida ver eh, como un Partido Popular absolutamente irracional e capaz de tomar unha decisión que se fixera, se, se fixera en outros sitios como Venezuela estarían dicindo que son unha pandilla de antidemócratas que queren cargarse todo. Pois aquí o fan e o fan dentro das institucións públicas supostamente democráticas. Por tanto, quería empezar con os parabéns. A segunda cuestión é eh, a necesidade que temos de plantexar unha realidade e é que eh, esta eh, comisión está conformada por portavoces dos diferentes grupos e hai un portavoz do Partido Popular eh, o que deberíamos de regalarlle unha cinta para que faga aquilo que decía Javier Craen a súa canción de San Cucufato para ver se si devolve o pudor e é capaz de, con ese pudor, eh, non utilizar cancións que non teñen sentido para ocultar a falta eh, de argumentos cando este grupo denuncia a manipulación da CRTVG. Cando non hai argumentos e non se pode utilizar o pasado para falar deste grupo, porque este grupo non ten pasado de goberno, terá futuro de goberno neste país, eh, é evidente que esa falta de argumentos e de capacidade política fai que se digan ese tipo de cousas, que a mí non me molesta, né? non me molesta, non me pasa como Pilar Rojo que é incapaz de pronunciar a palabra, eu non teño ese problema. O que sí que nos molesta é a falta de argumento político. E, unha vez dito eso, me gustaría que eh, o responsable da Radio Televisión Pública Galega explicase que como é posible eh, que se faga unha peza e se emita nun informativo Unha peza que é financiada por unha empresa que quere colocar unha mina absolutamente lesiva para o territorio, neste país e que esa empresa teña a valentía de pagarlle os gastos a, a nosa televisión pública para que faga unha peza directamente dirixida por esta empresa louvando o modelo de producción mineira que, dende logo, para nós non é só lesivo, sino que é absolutamente contaminante e perigoso para o conxunto do país, para a saúde do país e para a saúde e a vida das persoas. Por tanto, nesa situación, non o primeiro que queremos preguntar é cal é o mecanismo polo cual a radio televisión pública galega acepta que unha empresa privada lles diga o que teñen que facer e non só lles diga o que teñen que facer sino que financie esa publi reportaxe que o que pretende é eh, enganar a ciudadanía con unha realidade eh, dende logo absolutamente maquillada e que non se corresponde coa realidade desa empresa pero nos queríamos cuestións concretas porque se si aparece este tipo de mecenazgo privado, debería estar eh, baseado en algún tipo de contrato, en algún tipo de documento, como e quen e como se pagaron os gastos, cantos foron eses gastos, que tipo de contrarréplica pediu a empresa por esa situación, e si existen contrarréplicas para a propia televisión de Galicia que descoñece o consunto da ciudadanía galega. Dende logo non parece moi normal que as decisións de emisión da radiotelevisión pública non as faga nisiquera eh, o Parlamento, a órgano de dirección, sino que sean as empresas privadas que deciden a donde se trasladan e como se trasladan medios públicos para facer un traballo a prol do interese privado especulativo e depredador do territorio galego. Dende logo é absolutamente estrano. Me no gustaría que se dixeran cantas máis veces acepta e se está disposto a aceptar a Radio Televisión Pública Galega que empresas privadas poñan encima da mesa cartos para decidir o que e como ten que facer a Radio Televisión Pública o seu traballo. Para nós, dende logo, isto é absolutamente inaceptable, absolutamente irracional e demostra que a nosa radio e televisión pública non está a dar un servizo público, senón que está a defender os intereses do Partido Popular e tamén os intereses das empresas ás que defende o Partido Popular como é o caso. Dende logo, mereceríamos unha explicación, pero neste caso non nos vamos a quedar tranquilos coa explicación, se si hai algo de dignidade. Se si o responsable máximo da nosa radio e televisión pública lle queda un mínimo de dignidade, Debería poñer encima da mesa cada documento dese proceso. Porque se si, ademais resulta que isto se fai en base a conversas privadas absolutamente verbais, estaríamos falando xa dunha cuestión incluso de corrupción. Se si non é así, terá que haber unha prova documental deste proceso. Terá que haber un acordo entre a empresa e a televisión de Galicia por la que se admite esa circunstancia. Terá que constar quen comprou os billetes desas persoas, quen, quen pagou o traslado dos medios, quen decidiu como se fai esa peza, e, polo tanto, nos queremos esa documentación por escrito. Se si non se nos dá, entenderemos que se trata de ocultar o que é unha manipulación, o que é unha compra da vontade, e o que é, en definitiva, que as empresas privadas, absolutamente espoliadoras decidan non só espoliar o país, sino utilizar os seus modios públicos para convencer ao país do contrario da realidade. E iso é absolutamente aberrante, aberrante. E nos coloca nunha situación non dun país desenvolvido, nos coloca nunha situación dunha república bananeira de fai dous séculos, donde os piratas, aqueles que iban a espoliar, aqueles que se dedicaban a destrozar o territorio para o beneficio privado, compraban vontades, e as compraban de todas as formas, incluído a través da merca dos escasos mecanismos públicos de publicidade que hai. E se non é así, nos tamén preguntamos, ninguén lle pode negar a nadie a posibilidade de facer unha public reportaxe nun medio público se hai publicidade, pero habrá que pagalo. E habrá que poñelo e dicir que é unha public reportaxe O que non é decente, e que se traslade como noticia fiable e transparente o que era publicidade enganosa. E a publicidade enganosa está perseguida neste estado e neste país. E non é de recibo que a televisión pública traslade publicidade enganosa nos seus eh, informativos públicos. E se non hai unha explicación correcta desta situación dende logo os responsables políticos da Radio Televisión Pública Galega que tomaron esa decisión deberían dimitir porque é absolutamente inaceptable esta manipulación por parte da empresa, pero tamén por parte do goberno que permite que a empresa utilice os medios públicos para enganar o consento da cidadanía galega. Gracias, señoría. Turno de, de réplica, turno de, de palabra